Hai pés que se xuntan todas as mañás para acordar os seus camiños. Mentres uns pisan a terra que coidan a diario, os outros van cara ao centro de operacións que dá sentido a todos os seus pasos. Hola, son Maricé e son tendeira. Eu son Juan, sou produtor. Estamos en Bertamiráns, e aquí onde a nosa parella ten a súa casa, e o seu pé, as plantacións coas que enche os estantes da tenda que xuntos abriron recentemente. Unhas plantacións inspiradas nos ditados de Fukuoka, agricultor e filósofo xaponés, que ideou no século pasado un innovador xeito de cultivar as terras, e do que logo Juan dará boa conta. Ben cedo, como a todas as mañás, Marigé e Juan dirixen os seus pés ata a Cesta Natural, a súa tenda en Bertamiráns, baseada na venda de cultivos propios e de produtores de confianza, ademais das máis variadas delicatessens galegas. E poden estar seguros, hoxe somos máis ca benvidos. Na formación atópase moitas veces a inspiración. Saiban que foi nuns cursos agrícolas onde se plantou a semente da tenda. Yo trabajaba en la empresa privada. Y Juan, mi compañero, a través de los cursos que él es el presidente de la Asociación Cultural Maurisca, que son los que realizan desde hace años cursos de agricultura ecológica, pues claro, siempre me dan así un poquillo de envidia la vida que llevaba. Yo llegaba igual estresada del trabajo y ellos, bueno, aunque trabajaban duro por ahí, se les veía pues como más felices, más contentos, otro tipo de alegría. Y bueno, pues me decanté a crear una tienda donde esos alumnos que una vez que acaban el curso ya tenían sus propias huertas, el poder dar salida ya a esos produtos. Entón a idea aquí dos produtores é ir creando un grupo de produtores afín, pouco a pouco o que estamos facendo é traballar con nosos exalumnos, que é unha das grandes ventaxas da nosa tenda. E para mostra, un produtor, neste caso, produtora. María adoita traer o seu produto á tenda sempre a primeira hora e ademais moi ben acompañada por o seu pequeno breixo. Pois acaba de chegar nosa amiga María Neira. Ela é unha produtora ecolóxica que está na zona da Estrada e que leva trabajando con nós desde que naceu o seu cativo, fai un ano. Eso estuvo coincidido que estaba empezando con todo isto e xa me lancei e dixen, bueno, voilà, ofrecerlle os meus produtos, vaya, e desde aquela tiven que empezar a repartir e xa o traía comigo, porque tampouco non o quería deixar, sabes, está recén nacido e xa viña comigo dentro da mochilina. No campo no hay baixa de maternidade, traballan sobre todo las productoras como María, que hay muchas así. Con los niños recién nacidos siguen yendo a cosechar, a sembrar, a trabajar el campo, la huerta y con el niño. Que goste, tendo familia e unha sorte poder traballar deso, porque estou con el todo o día, jolín. E Breixo nunca deixa a súa nai María soa, onde queira que vaya. Misión cumprida para María e o pequeno Breixo. Non teñan dúbida de que, con todo o que está aprendendo o pícaro, a horta galega ten futuro. Un dos piares da Cesta Natural resúmese en 3 palabras: produtos de temporada. A nosa idea é ter o produto, se pudiéramos 100% galego, 100% galego. O problema está aquí lentela, ainda que estamos traballando nunha tenda ecolóxica, é que ainda non ten conciencia de que tiñamos que consumir solamente produto de temporada. A xente está acostumbrada a ir ao supermercado e ter durante todo o ano de todos os produtos. Entón, nas nosas hortas en Galiza é imposible, non temos climatoloxía, nin temos situación para poder facer. Entón, o que estamos facendo aquí é intentar pouco a pouco que a xente se vaya acostumbrando. Cando nos queda máis remedio, pois pedimos produto fora a través das distribuidoras que temos en España ou directamente os produtores que conocemos en Almería, en Murcia. Pero bueno, para mí gustaría que todo o mundo consumira produto local e de temporada. Outra das bases da tenda é a de poder asesorar a novos produtores. Para iso, hoxe achégase ata a tenda Manolo, un home cargado de produto e dúbidas, a partes iguais. Home, bons días, ti? Hola, bons días. Mira, traíache aquí unhas muestras de uns produtos que teño lá en Campo Lameiro. Isto que opinas? Sería fava asturiano ou sería xudía? Porque que realmente plantei na ali das que teño eu é fava, non? Digo, ahora. Fixe unha pequena plantación ecolóxica ali en Campo Lameiro, que el dounos un curso alá na zona do ayuntamiento. E entonces, pois, animoume a plantar un pouquinho, porque nestes momentos é un pouco complicado todo. E traía unha serie de muestras para ver que diantres, porque plantei cousas que tiña na casa xa e tal, entonces quería saber a diferencia entre unha e outra, porque ainda non estou moi ao tanto. Isto é fava.
Fíjate a judía, Sí. esa diferencia de textura interior, da carnosidade, fíjate que aquí a vaina é totalmente blanca por dentro. Vale. Mira unha cousa, isto era garbanzo castellano. Non sei que concho lle puido pasar este ano. Sería por culpa da sequía? Sí, aparte ten claro o bicho. Vamos pola casa despois e fagoche un produto ali nun momentiño, que teño as castañas aquí. Facemos un produto para que lle des o pulgón. Vamos. Taiña. Chao. Hasta logo. Perfecto. Queren saber como combater o pulgón de xeito natural? En poucos minutos e a beira das leiras, Juan darálle a receita. De volta en Bertamiráns, onde tiñamos a Juan e o seu alumno Manolo rumbo ás plantacións do noso produtor. Lugar perfecto para que Juan nos amose a receita natural para combater o pulgón na horta. Bueno, o que te decía para o tema do pulgón. Xa está macerando aí as castañas. Eu merco as cáscaras. E o tema é, collemos as castañas. Neste caso, esta xa se utilizou outro día para facer unha dosis. Eu utilizo para o pulgón cando se levo xa 2 ou 3 cocciones. A primeira e a segunda utilizo para limpar a casa. As utilizo para limpar a casa, para facer xabón para a lavadora, para lavavajillas. Directamente o que produce a castaña é a sapovina. A sapovina é como a potasa. É un detergente natural. E o que fai é o mesmo efecto que a potasa, pero multiplicado. Entón, isto vai a ser ao fogo. E agora vou facer unha prova, o teño xa feita desta tarde. Neste caso, 25% do preparado, que é un preparado que se tiña feito do outro día, mentre se acaba de facerse para ti. Sí. E agora aplicamos. Aplicamos un pouco. Sulfato normal, o sea, así está... Sí, sulfato, sí, a mollar a planta máis o bicho. Aquí, topei esta mañán que andaba facendo unha revista mañán. Non ves, mira. Bicho seca que teño. Ah, sí. Vamos a darlle aquí o tratamento. Que hai que sulfatar por diante, por detrás da folla. Si tes o embeste, si teñen bicho, eu vou sulfatalo tamén. Isto lle come a savia, é dicir, deixa a planta sin savia, co cual, neste caso que é un brócoli, si lle quitas a savia non vai florecer. Ven a ver como están ali as judías, xa verás, que tive un ataque brutal este fin de semana. Aquí temos un ataque de pulgón tibio. Esta xa que estamos aquí, É persistente, xa. xa escatamos. Outra das facilidades na horta de Juan é que os clientes, a estas alturas xa amigos, como é o caso do recén chegado José, poden acudir directamente a ela buscar os produtos. Bos días. Buenos días, compañero. Hombre, ¿qué hay? A que andas? ¿Qué tal, ¿Cómo compañero? estás? Hola. ¿Todo bien? Que? ¿Pasas? Paso. Pasa, Dime, pasa. a que buscabas? Una jodida que me ha mandado un poco. Pero verde ou amarilla? Amarilla, claro. Amarilla, pois amarilla se está apañada, está no fondo do capacho. Despois do a boca. Oye, ya ali un minuto. Algo máis? Sí, Que querías? polo. Un de polo. Vamos sola. Pois vamos a la mira. Ese deite vale xa? Como siempre. Este. O tema está que a clientela pode vir aquí, elixir na horta o produto que quere levar, e si cando está aquí quere algo máis do que te miña pensando, pois tamén levalo para casa. Además, con la confianza de que es un buen producto elaborado por una buena persona. Yo estoy encantado con ello, la verdad. E tan encantado está que José aproveita calquera pequeno despiste do produtor para marcarse un self-service. Lo bueno de este supermercado es que puedes probar las cosas in situ y recién cogida de la mata. Un verdadero vicio. Esto no tiene precio. E ti que o digas, José. Claro que o bo produtor nunca perde de vista os seus cultivos. ¿Qué? ¿Están buenas las peras? Buenísima. Oye, pues las fresas quieto, La fresa es mejor. No, las fresas te más ahí, que este no hay pocas. Estoy por darme una vuelta a ver si pillo algo más. ya. En fin, haxa paz. O caso é que todos van contentos, José coas súas viandas naturais e Manolo co remedio para os pulgóns. Nas leiras de Juan tamén brota a aprendizaxe. Neste caso, imos ter información sobre as ensinanzas de Fukuoka, agricultor e filósofo xaponés, cuxas leccións sobre novos métodos de cultivo inspiraron a Juan á hora de organizar a súa horta. Nos plantamos a horta siguiendo un sistema de plantación basado nos principios do Dr. Fukuoka. O sistema que el seguiu foi plantar leguminosas, ervas, ilas cortando, deixándolas na terra, que foran compostando. Para deixar desde que os falo, vémolo aquí. Primeiro, cavamos o pasillo. Coa terra do pasillo, a ambos lados, botamos a terra. Despois facemos o caballón, seguindo a forma que desexemos. E despois, instalamos primeiro o sistema de riego.
Despois, unha capa de acolchado, neste caso, reciclando os periódicos dos bares da zona, acolchamos con periódico e por riba colocamos unha capa de palla. Entón, como podedes ver, aquí a terra está totalmente seca. Sin embargo, aquí, debaixo do acolchado, a terra está totalmente húmeda. E inda que acabemos hacia baixo, seguimos tendo a terra totalmente empapada. O que conseguimos deste xeito é os abonados, facelos tamén por riba. Cando nós collemos unha planta e algo dela non nos sirve, o que facemos é directamente os restos dela, no caso da zanahoria, a parte verde, deixámola en riba da terra. Deste xeito se vai descompondo encima da parte de arriba, o alimento vai quedando en medio da palla, e entón, coa choiva, ese alimento penetra na terra. Penetra na terra, entón a planta busca o en baixo e saca un sistema radicular máis grande e máis forte do normal. Co cual a planta está máis fortalecida e saca unha mellor calidade de produto. E se todo proxecto ten un corazón, esta horta non podía ser menos. A espiral é o punto enerxético da horta. É dicir, é, neste caso, unha rapaza amiga nosa que traballa cos péndulos de enerxía demostrounos que no centro da horta ten o punto onde o péndulo máis oscilaba. Entón, que facemos nas espirales? É a zona das aromáticas, das plantas medicinais, das plantas curativas e das plantas que utilizamos tamén como repelentes de certas especies. Neste caso, o ricino, coas súas sementes facemos un composto, unha cocción e utilizámoslo para espantar as toupas. E agora os voy a mostrar nuestro máis maravilloso e efectivo sistema de prevención de plagas na horta. Vou por el. O sistema do que fala Juan vive exactamente aquí. Queren no coñecer? Presentación oficial nuns minutiños de nada. Regresamos a Bertamiráns, concretamente a casa de Juan e Marigé, espazo que comparten con outro inquilino libre de alugueiros a cambio de vixiar as plantacións da casa. Vexamos de quen se trata. Pois como os comentaba, o noso axudante ten casa propia. Duples, dúas alturas, porta de extracción e o jefe da casa, o noso ourizo. Topou unha das nosas clientas, non sabía que facer con el, e nos decidimos azotalo para telo na horta. Entón, todos os días sale media hora a facer un pouco de exercicio e a cazar a seva parte da súa comida. A le gusta moitísimo pasear pola horta e a estas horas da mañán o que fai é acicalarse, aparte de todo, cando vai a horta. Vamos a dar ali unha voltiña. Venga, vamos a caballar un poquinho. Venga, dá unha volta por aí. A ventaxa de ter un ourizo na horta é que as babosas, os caracóis pequenos, os vermes todos, papaos. Témolo por ahora na casa, porque estamos esperando a que medre un poquinho máis e non escape por os buratos da valla. Alimentámoslo sempre que podemos con orugas, vermes, escarabellos, grilos, e o que pillamos na horta. A idea é esa, que el vaya medrando libremente e mantendo o instinto de caza. Vexamos en acción a este auténtico depredador das feras que habitan a horta. Vermes e caracóis, sobre todo. O exemplar do ourizo avanza silandeiro na procura da súa peza, acompasando os seus movementos en contra do vento que puidese delatar a súa presenza, roldando o seu obxectivo, un depredador adornado por atributos propios da especie. Mas esta víctima non pesará na súa conciencia. A morte fai acto de presenza, unha nova mostra do implacable da pirámide alimenticia do mundo animal. E falando de comer, por Juan están agardando Manolo, este apuntas a todo, e outro Juan, neste caso encargado da cervexa galega Peregrina, que trae boas e suculentas novas pros porcos celtas do noso produtor. Buenos días, Juan. ¿Cómo andamos? Hola, Manuel. Estás aquí otra vez. Bueno, Manuel y Juan. Manuel se metió en el porco celta y Juan que nos va a alimentar a partir de ahora. Él leva cerveza Peregrina, entón os que chegamos un acordo de que nos vamos cebarle a eles un par de porcos ao ano e a cambio nos vai entregar a cebada que les sobralles de facer a cervexa. E bueno, vamos a darlle a comer aos porcos, están aí, que eles vexan o resultado da cebada. Pois Manuel, esta é a maravilla que ten aquí o amigo Juan. Que eu teño parte aí a resfriar, parte aquí está a fermentar. Bueno, como vedes, o bagazo da cebada é un subproducto da industria cerveceira.
ten dúas aplicacións. Por exemplo, en Estados Unidos, que realmente a élite das cerveceiras pequenas, das microcervecerías, pois utilízase tamén para facer etanol e para que os seus vehículos anden. Pero nós en Galicia, lóxicamente, creo que o máis importante sería utilizalo na alimentación animal. Unha, porque ten entre o 24 e o 26% de proteínas, cousa que é moi importante, porque ten moita fibra, porque é altamente soluble. É un refugallo que non se pode guindar, que non se pode estragar, e que poderíamos, pois, en este caso, pois, poder facer máis cousas con ele. Nos o que pasamos é trocar ahora, o sea, a cebada por unha boa porca, para que mate despois na súa casa. E para Juan vai ser esta. Se non é esta, no, este macho, esta. Esta vai ser a de Juan. A primeira que vai levar. Eu creo que é un trato perfecto. Chegou a un trato, pois é un trato de taberna, un trato dos antigos, un trato sin diñeiro, con unha economía sustentável, e meus socios dixeron, oye, alucinante, creo que o trato é alucinante. Vale, pues, para adiante. Nos propoñémoslles un novo trato. Queren saber como se fai unha degustación de cervexa na Cesta Natural. Para iso estamos nós. Quedan convidados a refrescarse en poucos minutos. Estamos outra vez en Bertamiráns e temos traballo entre mans, porque nas instalacións da Cesta Natural vai ter lugar unha degustación de produto galego para os clientes. Cada vez que incorporamos un producto nuevo, siempre ofrecemos una degustación. La mejor manera que creemos que es para vender y que el cliente esté contento y satisfecho es que prueben lo que van a comprar. Y de hecho la prueba está que una vez que prueban siempre se van con algo en la mano. Pois para que isto funcione só faltan, por unha banda, os clientes. Convén que estes se vayan interesando polo xeto da cata. E como non, fai falta tamén produto da horta de Juan para darlle que facer ao dente, xa saben. Hemos collido na nosa horta un tomate rosa, unha variedade que, como vedes ver, é moi carnosa, moi rica, e que estamos testando sin botalle nin aceite nin sal, directamente tal como o tomate como fruto. Esto es tomate, macizo, sólido, bien llenito. Todo a punto para que comece o evento. Bueno, hoxe vamos a proceder a presentar un dos nosos novos produtos, Cervezas Peregrina. El é Juan, un dos socios da empresa, e vai nos contar un poquinho por que está aquí. A veces, cando se fai as catas, en vez de alargarse moitísimo en cuestións técnicas e tal, eu creo que non hai mellor técnica que cada un que le guste, gústame, non me gusta, pero estás tomando algo natural. Confío que vos guste, e confío que pouco a pouco, pues, esta esencia natural, pues, inunde vosos palabras. Brindamos por iso. Por el primer año de aniversario da tienda. Un añito. O que non hai dúbida que inunda a vida de Juan e Marijé desde que comezaron co seu negocio é a afluencia de novos clientes que pouco a pouco se converten en amigos. Lógicamente, pues clientes de todos los días, nos llevamos ya bien, ya hay bastante colegueo, aparte en poblaciones así pequeñas nos conocemos y ya prueban pues de todo tipo de productos y les gusta y se crea mucho vínculo con ellos y con los productores también. Ata aquí a nosa xornada na compañía de Marijé e Juan, dous novos emprendedores do campo que saben ben o que levan gañado coa súa recente estreada aventura. A día de hoxe temos tempo para nós, é dicir, temos o tempo do que dispomos, facémolo como nos queramos. E gusta a nosa xente coa que estamos a traballar, é dicir, temos unha clientela espectacular, xente que se involucra nos proxectos que nos facemos, que nós nos metemos nos proxectos que les fan, e, bueno, un xeito de vida distinto. Pois nada, costou na terra, aquí nos vamos. Vamos a botar a sexta que ainda temos un ratiño antes de abrir a tenda. Chao. Hasta luego. Naturalmente, ata vernos, amigos. E seguros de que Juan e Marijé teñen que envixir dos seus cultivos. Ata a semana que ven. Pois este é un tomate que no momento de crecer hibridou mal, e son varios tomates dentro do mismo de una misma planta, de un mismo formato, de una misma forma. Pero me lo cobrarás como tomate, no como escultura. No, te lo cobraré como nada, este te lo regalaré porque total... No sé yo qué pensar. Non o collas, podes facer caricias sen collelo. Ai, Antón! Por Dios! Ai, pobrecito! Ai, que fría está a auga, verdad?